Veña, rapazas, mañá será outro día. Xoguemos á pelota, xa veredes como nos pasa. Ai, non, Tutu. Eu sen 12 despois das comidas non teño enerxías. Iso da sobremesa san debería estar prohibido. É todo gracias a Rafa. Rafa malo. Non, Nina, Rafa non é malo. O que pasa é que é... Rafa fantástico, sobremesa tupera, dá horta ao prato e cómela nun anaco. Pódese saber por que estás tan contento? Polas vitaminas, Tutu. Agora estou repleto das máis variadas vitaminas. A quen lle importan as vitaminas? As vitaminas non son saborosas e nin sequera están doces. Acaso o azucre ten letras como as vitaminas? A, B, C e creo que moitas máis. Son o alimento da mente. É certo o que dis. As vitaminas teñen letras e parece que son sas. Vedes? Por iso son tan listo e enxeñoso. Unha sobremesa debería ser doce e rico azucre. As acelgas ao forno terán vitaminas, pero non son doces. Veña, dá igual, agora que Rafa está aquí, imos xogar á pelota. Sí, xoguemos. E desperdiciar así a miña achega vitamínica? Non, propoño xogar a algo máis científico. A última vez que xogamos a algo científico, castigáronnos en sobremesa unha semana inteira. E eu non estou disposta a pasar tanto tempo sen doce e saboroso azucre. Tranquila, linda, escoitamos a súa proposta. Non podedes resistirvos á ciencia, Que? Cal é o xogo? Sí, dinos. Investigar as formigas. Atopei un novo formigueiro aquí preto e ten moita clase. Seguro que a súa raíña é moi pretensiosa, así que primeiro tenemos que gañar o seu respeto. Despois... Pasa. Pero aínda non vos contei a parte científica. O caso é que... Eu tamén paso. Imos xogar á pelota. Se queres vir estaremos preto da canastra. Vale, pois terei que investigar eu só. 20, 21, 22, 23, 24, 25... Non estivo nada mal, linda. És toda unha acróbata. Grazas, Tutu. Veña, Nina, agora tócache a ti, a ver canto aguantas. Que pasa, Nina? Outra vez ao cuarto de baño? Seguro que é polas acelgas. Que pasa? Pero, que leva posto? Isto non o perdo. Imos preguntarlle. Imos con Rafa. Non, rapazas, non podemos interromper a ciencia. Pero eu quero saber que vai facer. E saberémolo. Imos espialo. Ben, antes de empezar a investigación, imos repasar o equipamento. Disfrace de formiga, correcto. Sistema de manipulación do medio e protección contra picaduras, correcto. Bastón de señor para que crean que son unha formiga con clase, correcto. E o máis importante, sistema avanzado de comunicación formigueira, correcto. Comecemos. Pero que? Espero que lles gustase o meu baile da formiga viaxeira. Agora vou intentar comunicarme coa súa raíña. Maxestade, son unha formiga viaxeira. Vin ao seu palacio e gustaríame ser o seu amigo. Pero como se lle ocorren estas cousas? Non o sei, pero acábaseme de ocorrer unha idea. Nada, debe de ser unha formiga raíña tímida. Volverei a intentalo. Maxestade, son unha formiga viaxeira. Hola, formiga viaxeira. Que che trae ao noso palacio? Pois, pasaba por aquí e quería coñecervos. Entendo. Traes agasallos. Ben, como non tiña pensado encontrarvos, non trouxen nada. Gústannos os doces. E os pastéis? As galetas de choco. Pois, a ver, é que aquí non teño nada diso. Véxote falar, pero non te vexo traer nada. É así como queres ser amigo dunha raíña. Sí, sinto. Enseguida veño. Pero como pode ser tan inxenuo? A verdade é que me sinto mal por enganalo. Vou avisalo. Non, primeiro que traia os agasallos para a raíña. Costoume un montón conseguilos e traelos ata aquí. Espero que lle gusten, miña raíña. Moi ben. Agora ponte a bailar ao fondo do camiño cos ollos tapados. Bailar? Pero por que cos ollos tapados? Porque Porque son tímida.
Sí, sinto. Alá vou. Pobre Rafa. Veña, vou avisalo. Vaya, é Fante. Rapazas, temos que marchar. Veña, que temos que marchar. Pum, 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 pum. Oh, caramba! Cantos doces e galletas. Por iso me cheiraba tan ben. Nam, nam, nam. What? Pero, Rafa, guai. Sabíao. Sabía que só un larpeiro como a ti podía coller todo o doce que tiña na casa. Tupa, eu só... Da igual, nunca me creerías. Sinto. I'm sorry. Pero será posible? Elefante larpeiro. Ai, miña raíña, empezo a estar un pouco cansado. Ata cando teño que seguir bailando? Menos mal que o meu corpo está feito para a ciencia, a danza e o deporte. Rapaces, a que non sabedes quen chegou da cidade? Oi! Outra vez. Mais tarde, se non ides vos cansar de velo. Porfa, eu tamén quero volver velo. E eu? Vale. Ringo, como se nota que és unha xirafa. Que movementos, case tan bons como os meus. Oh, Rafa, pero que fas? Vaya golpe. Sinto, Tutu, calculei mal. Curmán, canto tempo. Vexo que segues tan torpe como sempre. Non son torpe. O médico di que son da axilidade despistada. Veña, rapaces, quen quere vir comigo facer uns trucos de patinete ao outeiro de Fante? Eu tamén. Pois veña, subido ao patinete. Sinto, Rafa, lévote na próxima viaxe. Vémonos no outeiro. Vale, ben, vémonos agora. Ai! Vaya, debeume romper a roda cando lle dei o golpe a Tutu. A verdade é que ten a cabeza moi dura. Pois nada, terei que ir cun só patín. Pois sí que corre o patinete ese. Pois ese é o plan, rapaces. Que vos parece? Ben! Por fin, tócame. Curmán, como é que tardaches tanto? Estivémolo pasando xenial. É que un dos patíns... Contasmo durante a merenda, vale? Quen quere vir comigo? Eu tamén. Pois veña, subide, que temos un longo camiño ata a casa de Tupa. Rafa, vémonos ali nun anaco. Sí, vale, ali nos vemos. Pois vaya. Ai. Moitas grazas pola merenda. Estaba todo riquísimo, só por iso quedaría a vivir aquí. Que cumprido. Moitas grazas, Ringo. Xa sabes que podes vir comer cando queiras. Pasadeo ben, nenos. Pasaxeiros ao patinete. Próxima parada, o bosque. Sí, ben! A verdade é que Ringo é un mozo encantador. Teno todo. Por fin. Tupa, onde está o resto? Que hai de merenda? Merenda. Pero ti bicheste. É que... É que nada. Rafa, cando hai invitados hai que ser un bo anfitrión. Ringo é o teu curmán. Deberías estar aquí con el. Menos mal que os teus amigos lle fixeron compañía. Sí, intentei, no, pero o patín... Outro patín roto. Ai, Rafa, xa van 4 este mes. A este paso xa non quedarán patíns nas tendas. Sinto, Tupa. Xa sei que non o fas adrede, pero tes que ter máis cuidado. Veña, pasa a lavarte antes de merendar. E que hai de merenda? Pois chocolate e patacas fritidas. Ben! Pero xa non queda. Hai que ver o apetito que ten o teu curmán. Comeuno todo, así dá gusto.
Tes coles fervidas e acelgas na neveira. Bo. Nin bo nin va. E a lavarse con xabón. Esta vez nada de mañas. E recorda, o que che pasou foi só mala sorte. O pobre Ringo non ten nada que ver. Sei, tupa. Grazas. E grazas pola merendola. Estou cheo. Esas coles estaban boísimas. Veña, a ver se me dá tempo a encontrar a Ringo e aos demais para xogar un anaco antes de que teña que marchar. Pois ese é o plan. Que vos parece, rapaces? Pois creo que vai levar unha boa sorpresa. Meréceo. Sí, a verdade é que coa emoción da túa visita deixámolo de lado. Taza, taza. Pois vaya, aquí tampouco están. Que encordio. Co que me apetecía xogar con Ringo e os demais. O patinete de Ringo. Iso quere dicir que están por aquí. Ou que se perderon no bosque. Ai non, ai non, ai non. Teño que ir a avisar a Tupa e a Fante. Sorpresa! Sorpresa! Ai! Que ben! Non estades perdidos. Ao ver o teu patinete pensei que... Dirás, o teu patinete. O meu patinete. Non o entendo. Sí. Trouxencho como agasallo, como sei que che gustan as rodas. Agasallo? Polo teu aniversario da semana pasada. Amoloume un montón non poder vir. Non sei que dicir. Ringo, temos que marchar. Non digas nada, só gózao. Rapaces, vémonos a semana que ven. Adeus, Ringo! Adeus. E grazas. Rapaces, quen se apunta a dar unha volta? Eu! Algún sabe como se frea isto?